980.212 euros. Esta contía próxima ao millón de euros é o volume de vendas propiciado pola campaña Ama Ribeira, impulsada polo Concello entre o 10 de decembro e o 28 de febreiro. Puxéronse en circulación 3.500 bonos de desconto de 30 euros. Prácticamente chega a 1 millón de euros, en concreto 980.212,68. E, ademais deso, podemos decir que cada euro que o Concello depositaba nas mans dun ribeirense se xenerou unha compra de 4,4 euros. É dicir, que prácticamente, se os bonos eran 30 euros por persona, pois superaban o que é os 130 euros a compra total. E dentro delos, decir que os descontos que o Concello aportou, pois lóxicamente teñen que ver ca división entre os 980.000 e 4,4, non? En ese sentido, se puxeron a disposición dos ribeirenses no entorno de 255.000 euros en bonos e os utilizaron en 218.530, é dicir, que estamos tamén nunha porcentaxe superior ao 85%. Na campaña participaron 141 establecementos comerciais, concentrando o sector téxtil e de calzado, así como as xogueterías, máis do 70% das vendas, por coincidir coa campaña de Nadal.